Te preguntaríache xa directamente, existe ese mito de que Galiza é un pobo de dereitas. É certo, ten base real ese mito? Eu penso que non, que é precisamente un mito, unha interpretación construída da realidade e que ademais está desmentido por moitos feitos tamén electorais, non? É certo que o Partido Popular gobernou durante a maior parte do período autonómico, pero tamén é certo que hai moitos ámbitos nos que non ten ese poder e que en moitas eleccións o Partido Popular non obtén a maioría. Si sae beneficiado por unha serie de circunstancias, entre elas a propia lei electoral que foi modificada tamén para beneficiar ao Partido Popular ou a dispersión do voto da esquerda. Creo que neste momento estamos noutro contexto e hai unha oportunidade para demostrar o que din as enquisas xa, que hai unha maioría que quere un goberno alternativo ao Partido Popular. E non sei se crees que esta última crisis dos pelés realmente está tendo unha incidencia nestas mudanzas electorais, nesta tendencia de fondo na que vemos que pouco a pouco o PP vai perdendo o apoio que parecía ter bastante cimentado. Tamén como catalogarías directamente esa xestión desta última crise? Por un lado, o que ten que ver coa repercusión electoral non creo que sexa determinante en sí, aínda que vai ter unha incidencia en todo, xa está tendo na campaña, en poñer en evidencia a realidade do goberno do Partido Popular. Un goberno incompetente, un goberno que manipula, un goberno que se exime de responsabilidades e que as traslada a outras administracións e que é incapaz de afrontar unha crise como esta, onde estivo casi un mes sin reaccionar porque o tema non estaba nos medios. E foi grazas á mobilización social e á mobilización tamén no ámbito mediático que se viron obrigados a tarde, mal e a rastro a tomar decisións. Creo que o que sí vai influir é o feito de que o Partido Popular tiña unha estrategia de campaña moi programada e planificada e que lle rompeu por completo ese relato e obrigou a poñer a defensiva e a facer actuacións completamente, moitas veces ridículas, en todo caso, que demostraron unha absoluta incompetencia e incapacidade para facerle fronte a unha crise que requería outro tipo de resposta. Falabas do relato dos medios de comunicación. Vemos como os medios públicos galegos levan xa un eixo de venres negros, vemos como as protestas cada vez son maiores porque o control e a manipulación deses medios públicos parece cada vez máis evidente para un amplo número de pobladores da Galiza. Non sei se consideras que isto pode mudar co PP na Xunta ou que realmente precisa dun cambio na Galiza para que tamén podemos ter uns medios públicos máis democráticos, máis plurais. Sí, eu coincido en que este tema da manipulación por parte do Partido Popular dos medios públicos, da televisión e da radio galega é absolutamente escandaloso e é un exemplo de baixa calidade democrática e de alteración das regras democráticas. Acabamos de denunciar, ademais, que o Partido Popular concorre dopado a estas eleccións porque está utilizando a televisión pública e tamén o goberno da Xunta dunha maneira descarada ao servizo dos intereses do Partido Popular. Desde logo, se o BNG, que eu creo que vai ser así, ten a presidencia da Xunta, vai promover tanto un debate público como os cambios necesarios para que se cumpra a propia lei da CRTVG, que haxa unha dirección independente, que haxa un estatuto que regule a actividade informativa e dos profesionais da televisión pública e que no futuro se escolla por concorrencia pública o posto do director xeral da televisión pública e que a televisión pública cumpre a función que ten que cumprir, que é informar con pluralismo, con objetividade e servindo á difusión da nosa cultura, da nosa identidade, do noso país. E as últimas enquisas falan de que realmente o Bloque Nacionalista cada vez está máis preto de alcanzar o obxectivo de ter o goberno da Xunta. Tamén parece que fala de que a ampla maioría da poboación galega quer un cambio. Está o nacionalismo galego preparado para ofertar ese cambio, preparado para mudar Galiza? Eu penso que sí, que levamos moito tempo preparándonos
superando tamén momentos difíciles da historia do nacionalismo, como foi todo ocorrido nos anos 2015 e 2016, que viña dun proceso previo tamén de ruptura, que foi traumático e que marcou un período difícil. A partir de aí, hubo un proceso de acumulación de forzas, de ampliación da base social do nacionalismo, de novos liderados, de relevo xeracional, que nos proxectaron como auténtica alternativa de futuro á dereita e que nos colocou neste momento nunha posición de fortaleza, de ampliar a nosa base, de incrementar os apoios e de estar neste momento claramente situados nunha posición de disputarlle non só electoralmente ao Partido Popular a posibilidade de gañar as eleccións, senón tamén a hexemonía en moitos ámbitos da sociedade. A última enquisa que se coñeceu xustamente hoxe do CIS marca claramente esa tendencia á baixa do Partido Popular, a tendencia alta do BNG, a extraordinaria valoración da candidata do BNG, Ana Pontón, e o desexo mayoritario de cambio na sociedade galega. Creo que están todos os ingredientes aliñados para que se poida producir un feito histórico e que Galiza teña a primeira presidenta da súa historia o próximo 18 de febreiro. Precisamente falabas de que se traballou moitos eidos, non só no electoral para intentar facer esta mudanza. Moitas veces, cando un intenta explicar como é posible que os medios de comunicación en contra, con unha rede caciquil especialmente amplia, diseñada polo PPDG, como é posible que o nacionalismo galego siga tendo esa forza. Non sei se lle das vital importancia tamén a unha militancia activa que impregna todos as loitas dentro do noso país. Non sei se superar ese marco electoral e ter un traballo diario no que moitos militantes e concelleiros do BNG son tamén os que loitan cos seus veciños, ten unha importancia vital esa concepción da política, digamos, máis tradicional, ou dun partido cunha formación como asentada máis nas súas bases. Efectivamente, a garantía da supervivencia, da resistencia do BNG neses momentos, podemos decir, de travesía no deserto foi a organización, foi a militancia, foi a implicación de miles de persoas que mantiveron esa bandeira, ese facho do nacionalismo en pé. Hai que recoñecerlle ese compromiso, se elabora toda a militancia. Tamén é importante o traballo feito no ámbito institucional. Os parlamentos, os concellos, creo que foron un espello tamén dun traballo serio, riguroso, solvente, facendo oposición, pero tamén poñendo enriba da mesa alternativas. Creo que ese elemento foi tamén fundamental. Desde logo, aí xogou un papel importante o novo liderado do BNG, a figura de Ana Pontón, o relevo xeracional que hubo tamén na dirección e moitos cadros da organización. E, por último, eu destacaría como outro piar desta evolución positiva do BNG a grande capacidade de traballo social nas demandas sociais, na resposta ás agresións a Galiza, nas mobilizacións en defensa dos servizos públicos, onde o BNG está sempre ao lado da xente, intentando poñer en evidencia esas agresións, eses ataques a Galiza e tamén aos servizos públicos, as plataformas da sanidade, todo o debate sobre as agresións ao territorio, por exemplo, coa implantación absolutamente depredadora da enerxía eólica. Todos eses temas foron fundamentais tamén para que o BNG fose unha organización que a xente ve como que defende os seus intereses e que é a garantía da defensa do país. De feito, escoitábamos recentemente a Ana Pontón falar de que ten plantexado o BNG estructurar unha empresa de enerxía pública, un discurso que non se escoita moito, eso de volver ao público, de superar certos debates que o capitalismo parecía ter fechado. Realmente o BNG vai na liña de revertir todas esas privatizacións, de revertir esas políticas neoliberais e comenzar a facer que os recursos do país respondan á xente da Galiza. Efectivamente, aínda que é certo que na pandemia se puxo de evidencia unha cuestión fundamental, é que o que nos defendeu foi o público. A sanidade pública, os servizos públicos foron absolutamente fundamentais. E mesmo nese momento hubo un certo grado de intervención pública, en algúns países intervención pública de empresas, que marcaron un pouco un cambio con respecto a actuacións noutras crises. Nós pensamos que o sector público ten que ter un papel fundamental nos servizos e tamén na economía, que a administración pública, por a súa capacidade de investimento
e de gasto na contratación e na compra pública pode ser un elemento tractor e dinamizador e de apoio aos nosos sectores económicos, aos nosos sectores productivos e tamén de creación de emprego e, polo tanto, vai ser un elemento central do goberno do BNG. A enerxía é, por suposto, un dos grandes debates que temos actualmente, como se desenvolve o modelo enerxético, a transición enerxética, e o BNG, desde logo, aposta porque a enerxía sexa un ben público que este ao servizo da maioría social, que este ao servizo do país, do desenvolvemento económico do país, que sexa respetuoso e cuidadoso co territorio e onde haxa intervención pública de distintas maneiras. Pola vía dunha empresa pública de enerxía, que se nutre inicialmente da recuperación das concesións hidroeléctricas e tamén de novos desenvolvementos, pero tamén coa participación dos concellos e da propia sociedade nos desenvolvemento dos proxectos enerxéticos tamén a través de fórmulas como o autoconsumo ou as comunidades enerxéticas que permitirían que a propia sociedade se empoderase e xestionase os propios recursos enerxéticos que os temos en forma de sol ou de vento ao lado das nosas casas. E para estes desafíos que realmente son complicados nun mundo no que o capitalismo avanza a pasos axigantados, tivemos unha boa nova que esa reconciliación, podemos chamalo así, do nacionalismo, ese acordo no que a nova se comprometía a apoiar o BNG. Non sei se realmente podemos falar dunha unión definitiva, dun camiño conxunto que dende a pluralidade faga que Galiza avance nun proxecto común para facerse co país en clave nacional. Eu creo que este acontecemento, que é un acontecemento de dimensión simbólica e histórica, no plano persoal creo que nos reconforta e desde o punto de vista político do país creo que é unha grande noticia porque supón a confluencia e a unidade no nacionalismo alrededor dun proxecto común superando antigas diverxencias e que nos sitúa realmente como esa grande alternativa de país, con esa unidade. Creo que máis alá da relevancia electoral marca un camiño de colaboración, de cooperación e de unidade que vai ser moi beneficioso para Galiza e que tamén permite, hai que decirlo, recuperar a grandes figuras históricas do nacionalismo que teñen que ter tamén o seu papel, teñeno, desde logo, na historia. Eu creo que este acordo vai tamén ser útil para iso. E cito concretamente a figura de Xosé Manuel Beiras, que independentemente do pasado e dos últimos acontecementos, creo que merece o recoñecemento do povo galego pola súa trayectoria, polo seu protagonismo tamén na expansión do nacionalismo e pola súa dimensión tanto intelectual como política. Sen dúbida, súmame a esa apreciación. E na outra cara da moneda vouche facer unha pregunta directa. Realmente ti comprendes a lógica da esquerda española na Galiza? Ben, eu entendo que a esquerda española ten unha intervención no plano político, aí hai, desde logo, casos diferentes, non? Como é o caso do Partido Socialista, igual que o Partido Popular, podemos decir que son intercambiables nos seus papéis de instrumentos do centralismo, segundo gobernen ou non. Aí temos unha batalla importante que dar para poñer por riba os intereses do país e da maioría das clases populares, da maioría social, e na medida que o BNG sexa hexemónico, nese futuro goberno, pois iso estará máis fácil. Despois hai outras forzas políticas que intentan trasladar unha idea, pero realmente na súa práctica política que trasladan é a contraria. A imaxe de división, de resta, nos respetamos de logo a todas as institucións políticas, pero pensamos que aí non hai un rumbo fixo, que o pobo galego debe escoller unha opción seria, solvente, valente, e cun ideario e cun rumbo claro, e esa é a oferta que lle fai o BNG. En as últimas datas, estes últimos días, estamos vendo como tanto Rueda na Galiza, esa xunta que ele utiliza como Ministerio de Colonias, como Feijóo, xa exiliado no seu papel de líder madrileño, volven poñer o foco sobre o idioma, volven falar da imposición do galego e mesmo queren atacar dende a educación aos idiomas que, afortunadamente, na península nutren de certa diversidade cultural. Non sei se realmente ten lógica algunha falar de imposición, eles din, del gallego na Galiza. Ben, esta é unha das grandes
mentiras, non? A dunha das grandes falsificacións da realidade que construiu o Partido Popular en alianza con grupos moi reaccionarios para chegar ao goberno da Xunta, que fixo ademais moito dano e que ademais se confirmou recentemente coa posición antigalego do Partido Popular cando se debateu o uso do galego e de outras linguas nas Cortes, no Congreso dos Deputados. Por lo tanto, é inconcebible, é incomprensible en calquera outro país con lingua propia que o propio goberno estea en contra do uso da lingua en calquera foro e ámbito internacional. E agora acabamos de ver como xa, sen ningún pudor, o Partido Popular desde a Rúa Génova, concretamente o señor Núñez Feijóo, intenta ou anuncia que vai establecer el cal vai ser o modelo de selectividade de Galiza. Galego quen toma esta decisión, senón que a impón de maneira teledirixida o presidente do Partido Popular. Creo que este é un exemplo máis de que precisamos un cambio, de que non podemos ter un goberno que non manda, senón que está mandado desde Madrid, que está teledirixido, que non ten capacidade de decisión ninguna e que é un goberno presidido por un secundario, por un presidente suplente que está ás ordes de Madrid como Alfonso Rueda. E tamén falando dun tema que desgraciadamente nos está ocupando a actualidade, o de Palestina, vemos como o nacionalismo galego, a sociedade galega, semana tras semana está demostrando que Perdón, que tiven aquí un incidente. sen problema. Isto mandamos o Oriol, que é a parte técnica, e a maño sen problema ningún. Despois. Falaba de que estamos vendo como a raíz do xenocidio que está sufrendo a población palestina, a sociedade galega está respostando cada semana, mes a mes, con masivas manifestacións, con actos en diferentes institucións universitarias, populares, mesmo no ámbito do traballo. Non sei se isto amosa que o proxecto do nacionalismo galego non é un proxecto para Galiza, sino que moi lonxe desa caricatura que nos fan no que din que queremos levantar muros, é un proxecto aberto ao mundo, un proxecto solidario con outros povos. Sí, este é unha das grandes clichés que a veces nos resulta moi difícil de explicar, non? De que entendan o que é o proxecto internacionalista do nacionalismo galego. Porque, ademais, é algo que está na propia raíz do galeguismo e do nacionalismo, daquela célula de universalidade da que falaba o Partido Galeguista. Por lo tanto, en toda a trayectoria do nacionalismo galego, houve esa vocación internacionalista, solidaria, en defensa da paz, en defensa da soberanía dos povos, e somos nós que sufrimos esta situación de dependencia, de agresión colonial, quen podemos entender mellor a situación de outros povos que están tamén sufrindo realidades semellantes, como o povo saharaui, como o povo kurdo ou como o povo palestino. Por iso, esta posición absolutamente solidaria de defensa dos dereitos do povo palestino e de denuncia dos ataques, das agresións do Estado sionista de Israel e tamén da complicidade dos países europeos, na súa maioría, e da propia comunidade internacional que non toma as decisións con suficiente contundencia para parar este auténtico xenocidio do povo palestino por parte de Israel. E non podo rematar esta entrevista sin preguntarche, realmente pensas que vamos ter unha nova etapa na Galiza, que realmente se inicia un proxecto nacional nestas eleccións que están por vir? Eu teño toda a confianza de que vai ser así, aínda que tamén é certo que faltan aínda prácticamente pouco máis de 3 semanas para as eleccións, que a campaña vai ser determinante e decisiva, que temos que utilizar todos os recursos para intentar que haxa a máxima movilización e participación, que iso é garantía de cambio, por iso estamos facendo continuamente un chamamento á participación, e tamén, en segundo lugar, que haxa unha concentración do voto na alternativa que garante o cambio en Galiza, que é o BNG. É dicir, a única garantía de que haxa unha derrota do Partido Popular é que se concentre o voto na papeleta do BNG, que non se perda ningún voto, e nos respetamos pois, o pluralismo, non? E a intención de todo o mundo de optar por outras forzas políticas, pero que se valore que, ás veces, optar por outras forzas significa que non teñan representación parlamentaria, que se perdan eses votos e que esa alternativa, que esa opción, favoreza
ao Partido Popular. Canto máis se concentre o voto no BNG, máis garantía de cambio. Todo vai nesa dirección. Esperemos confirmalo o próximo 18 de febreiro e que empece ese novo ciclo histórico para Galiza a partir desa data. Pois, sin máis, non son moi partidario de desexar sorte, pero cando o traballo está feito e penso que está feito, só queda iso, o sea que moita sorte e esperemos realmente ver ese cambio. Moita sorte tamén para vós, moitas grazas e unha grande aperta.